Bueno, oían que su nombre era Segismundo y le llamábamos Segis. Era más apegado. Segis, amigo mío, nunca fuiste un gran hombre en altura, pero sí de gran corazón y mesura. Te conocía ya por los años 70. Compartimos ratos agradables, compañeros en el sindicato de músicos, gran profesional, persona amable. Tus alumnos, los de esta banda, no saben dónde ponerte y como agradecimiento a tu persona te dedican tal presente. Las piezas que a ti te gustaban, junto con la sociedad Albor, que te recuerdan con cariño y con suma admiración. Este pequeño homenaje que con gusto te ofrecemos, escúchalo desde el cielo y compártelo con los ángeles. Descansa en paz, amigo mío, no te vamos a olvidar. Fuiste ejemplo para muchos de persona sin igual. Municipal de Ourense e de exalumnos de Segis que ainda formamos parte da banda municipal de Ourense, que hai bastantes: Nicanor, Antonio, Paco, Óscar, Nacho, Camilo, eu mismo. Queremos pedir públicamente á familia disculpas por non poder participar, como era o noso desexo, nos actos de funeral. Un compromiso inevitable da banda de música impediu-nos poder actuar aquel día. O concerto de hoxe escolleuse con pezas que sabemos que lle gustaban a él elixiría este repertorio. Os que fomos alumnos del temos unha lección que nos enseñaba moi a menudo, que decía que antes de ser un bon músico había que ser unha boa persona, e il podía predicar co exemplo, porque era un grandísimo músico, pero principalmente era unha gran persona.
Vamos a interpretar ahora unha peza que escribiu xa con máis de 80 anos e que acostumaba a tocar moito nas reunións familiares ca guitarra. Unha muiñeira que o seu neto Arturo lle facilitou a Nicanor, e Nicanor fixo os arreglos e a adaptación para a banda. Unha muiñeira que Arturo lle puxo muiñeira del abuelo, ou a miña muiñeira, que era como Sergis lle chamaba, a miña muiñeira, que é como lle vamos chamar nós e como vai quedar no repertorio da banda de Ourense para sempre. A muiñeira tamén sei de seguro que lle iba a gustar moito a Sergis por dous motivos. Un, porque os arreglos o fixo un dos alumnos por que tiña un aprecio especial, que é Nicanor, e outro porque vai ser interpretada por primeira vez en público por a súa banda, que vai ser sempre a súa banda. Gracias.